Na Diputación de Lugo estamos moi preocupados polo sufrimento do pobo de Ucrania, que está sendo víctima dunha guerra injusta, dunha invasión por parte de Rusia, e, por lo tanto, non podíamos permanecer impasibles diante desta situación. E, de acordo co que está establecido polo Goberno de España, a través dun dos cauces que ten para establecer axudas ao pobo ucraniano, vamos a facer unha aportación económica inmediata á Cruz Vermella, porque o que necesita máis inmediato e ten unha resposta e unha chegada á población máis inmediata, e logo despois faremos tamén unha aportación con materiais básicos, dentro desa relación de materiais básicos que tamén está establecido polo Goberno, polas organizacións internacionales, que son básicamente de higiene e tamén de cuestións sanitarias. Por tanto, estaremos o que nos indiquen ese terreno, e quedamos tamén a disposición do que o Goberno de España, ou neste caso outras administracións como a Xunta de Galicia, a propia FEGAN ou a FEN, a Federación Española de Municipios e Provincias, como nós somos membros tamén desta Asociación de Municipios e de Provincias, por tanto, vamos a quedar en todo aquilo que non sea posible facer, levar a cabo, a súa disposición para tratar de paliar o sufrimento do pobo ucraniano.